No, claro que debería saberlo, pero non lo sé. Sóname a un escritor. E vista a participación, para os estudiantes creo que non é moi importante se é un ou outro, porque non sei se estuvo no 6% ou no 7%, non sei, a participación. Para o personal sí que interino sí que votou moita xente, pero para os estudiantes, non. No sé quién es Antonio López. Sí, debería ser importante saber. Va a ser el futuro de la universidad durante los próximos años y todo va a depender de eso. Reitor novo da USC, non? Bueno, considero que é máis importante que sepan a xestión que fai máis que o nombre da persona. Ni idea. Eu non son o de reitor, non? Saber quen é o que manda na facultade, na universidade creo que é importante. E considero bastante que debe ser bastante no día a día, non? Poder haber cambios novos na universidade que está con máis actual, por así decirlo, comparado con outras a nivel internacional. Bueno, darlle máis importancia, sobre todo que ven sendo o campus que está un pouco feito así antigo aínda.